tan exixente nas formas, tan laxo para outras materias, por exemplo, da corrupción. Isto é increíble. Ben, aquí citouse a Goebbels. Eu vou empezar citando un texto clásico do século XVII que debería ter en riba da mesa, creo que o goberno da Xunta de Galicia e parece que a señora Prado xa utiliza tamén a señora Prado. Titúlase A arte da mentira política, señora conselleira. E efectivamente, este texto, que é un texto fermoso, recomendolle, sinala que hai veces na que convinte omitirlle a verdade á cidadanía. É mesmo sinala, non, que os gobernantes, para facerles pasar aos gobernados ese sufrimento, é convinte tamén que cando mintan que o fagan ben, que non se improvisa mentir, señora conselleira. Lembrolle este texto porque, sin dúbida, é o exercicio que vostede acaba de facer neste sintres na Cámara do Parlamento de Galicia. E lembrolle, sobre todo, señora conselleira, porque vostede sabe como a mí, sin perxuízo de que é certo que vostede comparece por decisión propia, que aquí non estamos a falar por un control da formación dispensada pola Xunta de Galicia. Aquí vimos a falar, por lo menos, a oposición e seguramente a cidadanía do noso país que nos este a escoitar, dunha trama de corrupción político-empresarial de primeira envergadura, dunha gravidade extrema no noso país, no que están vencellados a mesma non só os cargos imputados directamente derivados da Consellería de Traballo e Benestar, senón directamente o Partido Popular. Por eso sería convinte que nos poñamos de acordo do que hoxe vamos a falar aquí, porque en toda a definición que vostede fixo, além de que dende a Alternativa Galega de Esquerda, nunha parte central, imos a falar dela, combatímola, porque xustamente o que vostedes están a facer é parte do mal. Falo claramente da privatización da formación e falo claramente desto que aparece recollido no propio sumario, e é que era esta grave trama de corrupción na que efectivamente vostedes pagaban ás empresas 1.200 euros por cada parado ou parada colocada. Tremendo drama no noso país, señora conselleira. O que sucede é que na actualidade, como lle teño denunciado en múltiples ocasións, vostedes están a facer un auténtico negocio co drama do paro. E efectivamente, agora non pagan 1.200 euros por cada parado ou parada que coloquen, agora pagan 3.000 euros por cada parado e parada que coloquen. Este é a orixe da corrupción, señora conselleira. Con todo se fai negocio. Pero eu tamén quería empezar, señora conselleira, citando algunhas verbas que foron citadas por vostede mesmo, que semellan ser certamente frívolas, se me permite a expresión, pero que sí que indican cal é o modus operandi de vostede como responsable pública e da súa consellería de xeito extremadamente particular. Vostede dixo: sei que é a primeira en chegar ao seu posto de traballo e non vou dilapidar ese caudal de ilusión. Señora Mato, dixo. Isto foi o que dixo a señora conselleira de Emprego e Benestar cando a súa directora xeral, unha ferrolana que coñecemos, a señora Ana Díaz, efectivamente foi condenada por un despido improcedente, recén chegados vostedes á Xunta de Galicia, e mesmo tamén, mesmo despois de inxuriar e atacar e acosar gravemente a esa traballadora despedida, e como sabe, incluso derivando esta actuación ao ámbito penal, señora conselleira. Isto explica o seu actuar na política. Cando unha responsable máxima da Consellería de Traballo, a directora xeral de Formación e Ocupación, é condenada por esta tropelía, é evidente que vostede mesma o que tiña que facer con carácter inmediato é cesala, porque non hai ninguna exemplaridade nesa permanencia da señora Ana Díaz. Señora Ana Díaz, que hoxe está inmersa tamén nesta trama político-empresarial de corrupción que está efectivamente subyúdice e de que non imos falar, non nos interesan as responsabilidades penais, senón nos interesan as responsabilidades políticas. Vostede daquelas, este é o seu xeito de traballar, vostede dixo, e perdone a expresión, non quero ofender ni moito menos, puxo a zorra
a coidar das galiñas. Eso foi o que se fixo, porque manter a señora Ana Díaz sendo unha responsable máxima na Consellería de Traballo e Benestar, sendo condenada por actuacións absolutamente belixerantes contra os traballadores e traballadoras, é, dende logo, insisto, un mal exemplo para a política pública no noso país. Pero vostede, este modus operandi é evidente que o mantén ata o último minuto. Manténo, por exemplo, cando dixo, pois, na inauguración da sede dese empresario ejemplar, o señor Gerardo Crespo, pois, estes momentos de crisis son momentos para reflexión que deben aportar empresas como a que dirixe o señor Gerardo Crespo. Señora conselleira, vostede ten responsabilidade na elección dos seus cargos de confianza. Ten non só porque teña persoas imputadas, senón porque o proceder, segundo se reflite, desa trama político-empresarial é absolutamente indecente. É indecente o que hoxe se está cuestionando na rúa, é indecente que efectivamente é necesario, como se reflite neste actuar, que se teñan amizades no Partido Popular para ser capaces de seguir saqueando nunha materia tan sensible como son os cursos de formación, como son as persoas paradas no noso país, seguir saqueando recursos públicos para que os seus amigos, señora conselleira, efectivamente se lucren e mesmo fagan negocios que son auténticamente noxentos. Vostede foi, como sabe, non só unha parte proactiva, senón que aquí repetiu mil veces, non hoxe, noutras ocasións, algunhas falsedades que exixen a súa dimisión inmediata, señora conselleira. Primeiro, non só ten que asumir responsabilidades por todo o que fixo vostede mesma como dirixente política na Consellería, senón porque está mentíndolle á cidadanía. Calquera que lea os autos sabe perfectamente que non só o seu persoal de confianza, senón altos cargos do Partido Popular, entre eles vostede mesma, o alcalde da Coruña, o sempre presente nesta Cámara nos negocios, o señor Romai Becaría, supoñemos, como diría o meu amigo Juan Fernández, o dedo de Betanzos, supoño que as súas preeminencias relixiosas impiden que se poda falar de e que haxa bloqueo informativo, sempre presente Romai Becaría, persoas, dende logo, que xogan roles determinantes no Partido Popular e que son partes activas da trama. E, señora conselleira, claro que vostede sabía o que estaba acontecendo. Sabía perfectamente. Igual que o sabía o seu persoal de confianza. Igual que o sabía a señora Ana María Díaz, perfectamente. Mesmo lle chega a recomendar como ten que facer o recurso. Se é unha gracia, señor Tellado, é unha gracia. Mesmo lle chega a recomendar como hai que facer o recurso. Se vostede non actuou, digamos que proactivamente, se houbo omisión na súa tarefa pública, ten que asumir responsabilidades, señora conselleira. Non lle queda outra e ten que ser exemplar. Eu pido de que seña exemplar, que non faga como o non presente señor presidente da Xunta, xa sei que está en Vigo, pero hoxe nesta temática o señor presidente debería de coidar a súa conselleira e estar aquí presente, porque nesta trama de corrupción político-empresarial, señora conselleira, estamos a falar de adxudicacións a dedo. Eso di por parte de vostede o señor Eliseo Calviño. Eu non sei se é certo ou non, non me importa. O que é evidente é que vostede actuou mal como responsable pública. Pero se está a falar de, señora conselleira, financiación presuntamente irregular do Partido Popular. Nos coidamos en a Alternativa Galega de Esquerda que, sin dúbida, todas estas cuestións que son gravísimas co que está chovendo aí fora, señan aclaradas na segunda réplica que vostede vai a dispor. E señan tamén aclaradas non por vostede, que aquí é o chivo expiatorio, senón porque ten que asumir esta responsabilidade máxima coas súas amizades perigosas, que é o non presente, señor presidente da Xunta. Efectivamente, o conseguidor, sempre hai un conseguidor, señora conselleira, sempre hai un conseguidor, e que casualidade que sempre andan os mesmos polo medio, o señor presidente da Xunta, o señor Romai Becaría, suma e sigue. Por tanto, señora conselleira, non cree vostede que ten que asumir responsabilidades políticas, non falamos de responsabilidades penais, políticas, políticas pola súa andaina, pola conselleira, políticas porque o fixo mal, porque está mentindo, porque non é certo que vostede, aínda que precisou, que denunciou unhos feitos determinados, non é certo que actuaran, e que o señor alcalde de Oleiros denunciou previamente, vostedes
en que houve traballadoras que denunciaron estes feitos gravísimos e vostedes meteron toda esta documentación nunha gaveta. E que o señor Miguel Delgado, e veremos as consecuencias que ten noutra consellería, como a consellería do rural e do mar, denunciou estes feitos e vostedes miraron para outra parte e non quixeron saber absolutamente nada. E o que é máis grave, señora consellera, e con esta primeira intervención remato, nos xa sabemos que vostedes son implacables contra a xente que non forma parte dos seus vínculos persoais e partidarios. Xa sabemos que contra os empresarios e as empresarias que non teñen no seu haber ser militantes do Partido Popular son implacables coa lei. Xa o sabemos. Pero o problema, señora consellera, é que están saqueando á cidadanía, aos traballadores e traballadoras deste país e a súa consellería, os seus responsables máximos o sabían. E sabendo todo isto, permitiron que o festín continuara. Por eso, señora consellera, díganos agora se vai ter decencia, e o digo con o máximo respeto posible, e vai a emprender alguna medida exemplar no noso país tomando as responsabilidades que precisamos. Porque aí fora, señora consellera, chove e a corrupción, como se ten demostrado nesta trama político-empresarial, é unha forma de goberno. Sempre é o mesmo. Lea o auto do señor Ruz, señora consellera. Verá as semellanzas que ten con esta trama. Gracias, señora. Grupo Parlamentario Socialista, señora Sonora.